aspiramos a ter a mellor estrategia. Como objetivos? Pues hombre, o primeiro objetivo. Hai que ser municipal, que siguen realizando, pero además es que ahora se están... Vuelvo a repetir aquí, ya no es que esté. Había hecho caer en el olvido. Bienvenidos a Santiago y mucha suerte a todos. A Santiago y a las elecciones municipales. Para 40 alcaldías, o su objetivo es pasar a ter máis para o conxunto do partido, para cada un de nós, e a nivel estatal en Sevilla, como... Remataronse os tempos de gobernos que fan da súa tarefa de gobernar unha sumatoria de anécdotas, de globos sonda, de titulares artificiais, cheos de frivolidade e de escaseza de ideas e de propostas. Remataronse os tempos dos bipartitos que se entreteñen en liortas internas e ás veces en estridencias impresionantes. Rematáronse os tempos do modelo de Zapatero, xa non ven por Galicia, antes viña moito. Rematáronse os tempos dos gobernos superficiais e chegaron os tempos dos gobernos necesarios. Necesarios como a austeridade fronte ao despilfarro. Necesarios como a planificación fronte á improvisación. Necesarios como o rigor fronte á frivolidade. E necesarios como a xestión fronte ao caos. Por iso, queridos amigos, estamos acreditando todos os días nas decisións dos órganos de goberno da Xunta de Galicia. No Parlamento Galego estamos acreditando todos os días que se pode facer máis cousas que o bipartito con menos diñeiro que o bipartito. O estamos acreditando todos os días. Amigos, estamos acreditando todos os días que somos capaces de duplicar as plazas nas residencias públicas. Estamos acreditando que somos capaces de triplicar os dependentes atendidos. Somos capaces de rebaixar as listas de espera daquelas persoas con patoloxías máis graves. E somos capaces de incrementar as prazas de guardería todos os meses. Por iso, queridos amigos, volvo a reiterar. Os concellos do 22 de maio serán capaces de prestar máis servizos públicos con menos diñeiro que os concellos na anterior legislatura.